O Partido Popular consolídase como primeira forza en todos os concellos do Barbanza e Muros Noia. Non só se mantén no liderado, senón que medra en número de votos en todos os municipios. Un resultado que mellora incluso as expectativas do partido, que interpreta este apoio do electorado como mellor aval á xestión desenvolvida nos últimos anos á fronte da Xunta. O noso electorado mobilizouse, ademais subimos dun 47 a un 50, e van moi satisfeitos. Alfonso Rueda leva uns anos como presidente e fixo un traballo pois que aí están os resultados. Galicia quer Alfonso Rueda, Galicia quer estabilidade e Galicia vai a seguir funcionando. Mais aló da hexemonía do PP, destaca o ascenso do BNG, que se converte en segunda forza en todos os concellos da Bisbarra, incrementando a porcentaxe de voto de maneira moi significativa en concellos como Ribeira ou Boiro. Todos os concellos da comarca do Barbanza están por riba na porcentaxe de voto da media nacional. En algúns concellos espectacular, é dicir, a subida, por exemplo, efectivamente en puntos porcentuais que tivemos en Ribeira ou que temos en Rianxo, pero sin menosprezar para nada a de Boiro ou a da Pobra, realmente é para valorar moi positivamente. Eso quer decir, insisto, que o traballo dá os seus froitos, que non é todo o rápido que quixéramos a cidadanía e nós mesmos, pero que dende logo ábrese efectivamente un tempo para seguir aínda intensificando ese noso traballo e saber que hoxe temos moita máis receptividade e moita máis xente que empatiza e concorda coa nosa análise do que está pasando neste país. O PSOE, pola contra, perde apoios en todos os concellos, agás en Lousame, onde consigue apenas 7 votos máis que nos comicios de 2020. A cidadanía está nos dicindo que hai algo aí que non está ben e dende a comarca debemos de reflexionar e traballar para obter os resultados que nos queremos e para estar aí ao lado dos veciños e as veciñas, pois traballando a carón deles. Ese é o noso propósito para dentro de 4 anos. Traballaremos ao lado de Besteiro, ao lado do partido e, por suposto, para mellorar a comarca, que é o que nos importa a nós. A nós o que nos importa de verdad é os servicios e a mellora da calidade de vida para os veciños e as veciñas da comarca e para os galegos e as galegas. Consolídase así no Barbanza a mesma tendencia que en toda Galicia, cun PP que resiste, un BNG á alza e un PSOE en claro retroceso.